Boas tardes ou boa noite. Se mirades para a vosa dereita está saindo a lúa, é un privilexio que tiñamos pedido para esta hora, que marchara a néboa e que saíra a lúa. Está saindo pola zona de Couso e de Mañufe, que son eses montes que tedes aí. Ben, a visita que imos realizar de 2 horas, xente que ven a bordo leva traballando moitas horas e as 12 queren tirarnos en terra e marchar a dormir para mañán seguir. Non é unha viaxe, non é unha derrota, como chaman os mariñeiros, é turística. O que tentaremos explicar aquí hoxe está organizado polo Instituto de Estudos Miñoráns, que foi fundado no Colexio de Panxón como sede provisional en outubro do ano 1999. Xa pasamos do cuarto de século. Os nosos estatutos din que nacemos para estudar, promocionar e defender o patrimonio natural e cultural do Val de Miñor. Iso foi nun principio, que tivemos 2 reformas de estatutos, estendémolo a Galicia e norte de Portugal. En 2 horas teremos ocasión de falar de máis actividades do IEN, e o que presentaremos hoxe aquí será fruito das investigacións destes últimos 26 anos. E como non o queremos guardar nos nosos caixóns, nos nosos arquivos, facémolo público sempre que podemos, mediante charlas, congresos, publicacións. Imos falar moitísimo do mundo do mar, imos falar moito dos nomes do mar que lle chamamos talasónimos, imos falar de nomes de terra, que é unha parte da filoloxía que se chama toponimia. Toponimia é o conxunto de nomes de lugar, pero é tamén a parte da onomástica que estuda os nomes de lugar. E imos falar algo tamén de arqueoloxía, sobre todo do mundo do mar, e de algún naufraxio. Non vos sintades aludidos hoxe. Houbo néboa toda a tarde, e naufraxios con néboa imos falar de varios.